Boas tardes, vamos comenzar o pleno ordinario do mes de xullo. Primeiro punto do orde do día, aprobación da acta das sesións anteriores, Partido Popular. Sí, bueno, eu creo que este de acta non está incompleta, non se pode aprobar. Dígoche, Dani, onde é? No punto número 6 non hai as intervencións de nadie. Ten razón. Nada, volvese a mandar e no próximo pleno volvese a aprobar. Concello non escrito, vaya por o seu lugar asignado. Continuamos co segundo punto do orde do día. Que é a dación de conta dos decretos de alcaldía e resolucións. Partido, bueno, antes de nada... Está ben. Eso, continuamos co segundo punto do día, Partido Popular. Dámonos por enterados. Bloque Nacionalista Galego. Dámonos por enterados. Concelleiro non escrito. Dome por enterado. Perfecto. Continuamos o terceiro punto do orde do día, que é a dación de conta da aprobación de convenios de colaboración, Partido Popular. Sí, nós dámonos por enterado entre comillas, porque ustedes aproban todo sin contar con nós no pleno e despois traen aquí para dar conta. Son moitos folios que ler. E non pretenderán ustedes que nós leamos todo eso ahora en 2 días para dar conta aquí e ustedes, cando polo visto, non leron nin a acta. Bloque Nacionalista Galego. Dámonos por enterados. Concelleiro non escrito. Sí, ben, eu un pouco indo pola liña de Miguel, teño aquí os convenios, que son 300 páginas, que nos destedes o domingo, que as aprobastedes vos, e chegamos aquí e témonos que dar por enterados de si nos dou tempo a leelo, porque ustedes que teñen as competencias ao pleno, e pois chegamos aquí e témonos que dar por enterados de todo. Continuamos co cuarto punto do orde do día, dación de conta da aprobación da liquidación do Orzamento Xeral do exercicio 2025, Partido Popular. Dámonos por enterado. Bloque Nacionalista Galego. Dámonos por enterados. Concelleiro non escrito. Dome por enterado. Continuamos co punto número 5, expediente 1643-2026, suscripción do convenio de colaboración para a realización por parte da propia Xunta de Galicia do proceso selectivo unitario que inclúa as prazas da Policía Local e de auxiliares de Policía Local existente neste Concello. Traes este pleno hoxe o convenio que se trae cada certo tempo, porque hai que, creo que son cada 4 anos, digo de memoria, e hai que, volver a suscribir este convenio. Que se trata é que as prazas de Policía Local, do corpo da Policía Local, tanto oficiales, auxiliares e policías, pois o faga, neste caso, a Academia de Seguridade. Partido Popular. Sí, aquí xa facedes vos como queredes sempre, sin contar con nós, así estamos. De feito, que a Policía Local houve varios problemas xa, de todo tipo, e vemos que a xente aquí non aguanta moito nas plazas. De feito, hasta tuvemos unha temporada sin Policía Local. Bloque. A favor. Concelleiro non escrito. Nada que añadir. Pois ditaminamos o punto. Partido Popular. Abstención. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Concelleiro non escrito. Abstención. Votos a favor do Partido Socialista. Continuamos co seguinte punto do orde do día. Expediente 1641-2026. Revocación da delegación de competencias en materia de instrucción, tramitación e recaudación en período voluntario das multas de materia de tráfico. Como ben dixo o título do expediente, trátase de son competencias dos concellos
que estaban ahora mismo no oral, e o que se trae este pleno é que o día 30 de setembro pois, pase esas competencias ao Concello de Arousa. Partido Popular? Sí, chámanos a atención os decretos da alcaldía que hai xa moitas multas de 600 euros. Queríamos saber, preguntar logo de que son. E despois, nada, se ustedes prefieren agora pois non estar xa co oral, e se a empresa esta xa que leva o trámite de multas. Eu gustaríanos volver a facer unha pregunta, cantas multas se levan postas? Non queremos saber cantas se puxeron onte nin hoxe, pero se entendemos que xa se pagaron, xa se están cobrando multas, pois queremos saber cantas se puxeron. Bloque Nacionalista Galego? A favor. Concelleiro non escrito? Sí, resulta curioso que aquí o tema do tráfico xa se tratou varias veces, algunha creo que en pleno extraordinario, e por parte do BNG, do seu portavoz, sempre esquivou o tema da mesma maneira, sempre dicindo eso é responsabilidade do alcalde. As preguntas de tráfico ao alcalde. Sin embargo, aquí na Providencia de Alcaldía xa di, visto que polo equipo de goberno estáse a estudiar a posibilidade de revogación referente á xestión das multas por parte do oral, entonces, aquí xa, sí, o BNG xa entra tamén, porque escurrimos o bulto ás veces, polo camiño decimos que non estamos moi de acordo, pero que é cousa do alcalde. Aquí na Providencia da Alcaldía xa é cousa de todos. Comento, esas multas de 600 euros, o Reglamento General de Circulación di que cando unha persoa non recolle a notificación, pois é o triple da multa neste caso. Vale. Neste caso son 600 euros. Que está pasando? Que moitas as empresas, son casi todo empresas, por non dicir, creo que son casi o 100% de empresas, que pasa? Que non recollen, non abren a documentación que se lle manda, a multa que se lle manda por registro de entrada, é dicir, que se lle manda, mesmo dito, pola sede electrónica, que é por onde hai que comunicarse coas empresas. Que pasa? Que chegan estes 600 euros. Cando isto pasa, o que temos falado xa coral, o que nos comentan é que ese período, que creo que son de 10 ou de 20 días, sale na notificación, digo tamén de memoria, que teñen como unha segunda oportunidade para poder identificar o condutor, porque ao non identificar o condutor pasa estas cousiñas, non pasa nada, identificas ao condutor, en vez de que identificas ao condutor, chegalle a multa de 200 euros con pronto pago do 100, e se ten que presentar algunha alegación por calquera motivo, pois pode presentar as alegacións pertinentes. Sin máis, ditaminamos o punto, Bloque Nacionalista nada, pois, sin máis, ditaminamos o punto. Partido Popular? En contra. Bloque Nacionalista Galego? A favor. Concelleiro non escrito? En contra. Partido Socialista a favor. Continuamos co seguinte punto do orde do día. Como vos advertín que na comisión informativa quedou unha moción do Grupo Socialista sen incluir dentro do punto do orde do día, pois incluímos un punto de urxencia que, se o tendes a ben, vamos a votar. Partido Popular? Home, é que urgente, ustedes xa hai semanas que anunciaron isto no seu Facebook, de que iban a facer isto. Non sei como lle quedou atrás e tanto interés teñen polo mar, pero estamos a favor. Bloque Nacionalista Galego? A favor. Concelleiro non escrito? Se non me equivoco, na legislatura anterior usted era o conselleiro do mar, e máis de tráfico. De tráfico xa vimos que, fai pouco saliu unha sentencia onde o Concello ten que pagar 8.000 euros pola súa maneira de proceder. E como conselleiro do mar, pois tampouco aportou nada positivo polos mariñeiros da Arousa. No seu día, no contrato da basura, a empresa Valoriza ofertaba unha nave para a recollida de algas para as mariscadoras e usted deixou-na ir. Logo, a nave do Ajiuncho, aí tamén houve silencio administrativo cando usted, como concelleiro do mar, pois pudo alegar ou informar
impacto ambiental, impacto paisaxístico, para que esa nave non se puxera aí e ese suelo fora aproveitado para poñer unhas casetas para os mariñeiros ou algo que repercutira nos veciños e no pueblo, e tampouco o fixo. Agora, de repente, como veñen as eleccións, pois parece que usted quere catar a atención dos mariñeiros e facer como que se preocupa moito por eles. Pois xa tuvo 4 anos e non o fixo. Entón, o que non se pode é soplar e sorber ao mesmo tempo. Vamos a votar a favor a moción, porque nós tampouco queremos que se instale eso aí, pero vamos, que véselle o plumero. Pois, por parte do Partido Socialista a favor, pois incluímos esta moción do Grupo Socialista sobre o proxecto industrial estratégico da nova terminal de almacenamento de betún do porto de Vilagarcía de Arousa. Pois nada, procedo. No, ahora mismo léese apróbase a cousa e despois é cando empezan os turnos de palabra. Non hai fallo. O Consello da Xunta de Galicia adotou o 16 de decembro de 2024 un acordo polo que se declarou o proxecto industrial estratégico a nova terminal de almacenamento de betumen no porto de Vilagarcía de Arousa, promovida pola empresa Betunes Gallegos SLU, vinculado ao grupo multinacional Gumbor. O proxecto foi sometido a información pública, segundo o anuncio do 10 de novembro de 2025 da Secretaría Xeral de Industria e Desenvolvemento Estratégico, publicado no Diario Oficial de Galicia. A Illa de Arousa é un municipio cuyo tecido económico e social está profundamente ligado ao mar, o marisqueo a pé, a acuicultura, en bateas e a pesca son non só actividades productivas de primeiro orde, senón que son parte esencial da entidade e do modo de vida da nosa veciñanza. A ría de Arousa alberga a maior concentración de bateas mexilloeiras de Europa e constitúe un dos ecosistemas mariños máis productivos do continente. Sustento de centos de familias do municipio e patrimonio colectivo renunciable de toda a comarca. Fronte a este contexto, a instalación dunha terminal de almacenamento de betumen nas instalacións da ría supón unha ameaza potencial grave e incompatible coa protección do ecosistema mariño. Sigo un consta no expediente oficial, sometido a información pública, o proxecto contempla unha nova terminal utilizando 2 espacios portuarios cunha superficie de 6.782 metros cuadrados, cunha capacidade útil total de 37.000 metros cúbicos, 31.000 na zona 1 e mediante 3 novos tanques de gran tamaño e 6.000 na zona 2, operando a altas temperaturas de deseño de 2.220 graus, e presións elevadas. Unha instalación industrial de almacenamento de produtos petroquímicos e químicos desta magnitude cun recentemento anual previsto de entre 150.000 e 250.000 toneladas, situada a escasos metros da lámina de agua, presenta un risco inasumible. Un vertido de betume nas aguas da ría podería ter consecuencias catastróficas e irreversibles sobre as zonas de produción marisqueira, as bateas, os mexillóns e os bancos marisqueiros do que depende directamente a economía do noso municipio. Resulta especialmente significativo que o propio Instituto de Estudos do Territorio, organismo dependente da Xunta, recomendase camuflar os depósitos con motivos náuticos e enredaderas para minimizar o seu impacto visual. Tal proposta non foi senón recoñecer implícitamente a incompatibilidade do proxecto na contorna, ao tempo que evidencia a insuficiencia das medidas correctoras previstas fronte á magnitude real da instalación. O Concello de Illa de Arousa non foi consultado no marco deste procedimento de declaración como PEI a pesar de ser un municipio directamente afectado coas actividades que se desenvolven na ría, a declaración como proxecto industrial estratégico implica, ademais, a aplicación de réximes de tramitación acelerada que reducen os controis ordinarios e limitan as posibilidades de participación das administracións locais e da cidadanía. O Grupo Socialista entende que este proxecto non é compatible coa protección do medio ambiente mariño nin cos intereses económicos e sociais de veciñanza da Illa de Arousa e que a Xunta de Galicia debe paralizar e sometelo a unha avaliación ambiental rigorosa e participativa antes de continuar a súa tramitación. O Pleno do Concello de Illa de Arousa, que se trae ao acordo, primeiro,
manifestar o rexeitamento do Concello de Illa de Arousa ao proxecto industrial estratégico da nova terminal de almacenamento de betún do Porto de Vilagarcía, promovido por Betunes Gallegos SLU, polo grave risco ambiental que supón para a ría de Arousa e para o marisqueo, as bateas e o sector pesqueiro do municipio. Segundo, instar a Xunta de Galicia a paralizar a tramitación deste proxecto en tanto non se realiza unha avaliación ambiental estratégica completa e independente e que analice os riscos para o ecosistema da ría, as zonas de produción marisqueira, as áreas de bateas, de acuicultura e as poblacións costeiras da contorna. Terceiro, exixir á Xunta de Galicia que no marco deste e de calquera procedimento de declaración de proxecto industrial estratégico que poida afectar a ría de Arousa se garanta a participación efectiva dos concellos ribeños, das cofradías de pescadores e mariscadores, das asociacións de produtores de mexillóns e da cidadanía en xeral. Remitir o presente acordo á Xunta de Galicia, á Consellería de Economía e Industria e en tanto que é órgano competente en materia de proxectos industriais estratégicos. A Consellería do Mar, aos grupos parlamentarios do Partido Socialista, do Partido Popular, do Bloque Nacionalista Galego, de Democracia Ourensana do Grupo Mixto, con representación no Parlamento de Galicia, instando a tomar posición sobre este proxecto e a defender os intereses do sector marisqueiro e da acuicultura da ría de Arousa. Pois creo que, traemos esta moción, pois, o que xa estuvemos vendo estes días, que queren a instalación duns depósitos de betún no Porto de Vilagarcía. Pois a isto se trae esta moción porque dentro do Partido Socialista da Illa de Arousa non estamos de acordo en esta instalación. Partido Popular, ten a palabra. Sí. Nós queremos tamén que teñen que dar todas as garantías, dar explicacións e ser transparentes con toda a documentación para presentar este tipo de proxectos e, sobre todo, para leválos a cabo. Nos estamos de acordo. O que tamén queremos é que isto parece unha batalla xa entre o PSOE e o Bloque, ver quen colle a pancarta de primeiro para intentar chegar xa máis aos veciños polos votos, simplemente. Nótase vos un pouco xa demasiado, se vos nota xa que as eleccións son po ano, e notase certo nerviosismo xa para mirar a ver quen colle as bandeiras. O que dixen antes, isto importa vos tanto que se vos olvidou de traerlo ao pleno en tempo e forma, tendelo que traer por urgencia. Bloque Nacionalista Galego. Sí. Eu creo que o nerviosismo está máis nas filas do Partido Popular da Arousa que nos dous grupos que formamos este goberno, pero, son percepcións, non? Eu creo que si é lexítimo que saiamos a manifestarnos e a defender que non se instalen proxectos como o de Altri, na Ulloa, ou como a mina de Touro e o Pino. Ao mellor a vostedes parecenlle ben esos proxectos. A nós non e, polo tanto, seguimos a manifestarnos. Entón, pois non sei por que lles molesta a vostedes, salvo, insisto, que estén de acordo se que se instale Altri na Ulloa e a mina de Touro se poña en explotación. En fin, non sabía que xa querían vostedes suspender os dereitos constitucionais de manifestación sin estar nin siquiera no goberno. Ben, indo ao punto que para o que estamos aquí hoxe, nós non podemos máis que prácticamente compartir na súa totalidade esta moción. Creemos que é totalmente acaída e procedente. A instalación desta macroplanta de betume no Porto de Vilagarcía pois supón un risco potencial para a ría de Arousa e para o noso medio de vida. Xa aconteceu en outras ocasións, cando se instalaron os depósitos de Ferrazo, depósitos que foron contestados socialmente pola unanimidade de forzas presentes neste pleno municipal daquela. Non entendo por que hoxe non pasou o mesmo con outros asuntos, non? Pero, ese é outro tema. E, pois, en esta ocasión, como decía, pois, volve a presentarse un proxecto que implica nada máis e nada menos que o tráfico anual de 300.000 toneladas de betume, co risco que eso supón nun porto que, a pesar de ser un porto de interese xeral, como todos sabemos, os que estamos aquí, está instalado no fondo da ría e, polo tanto, entendemos que non é o porto máis axeitado para albergar este tipo de infraestructuras, non?
Eu o que sí, nós vamos a emendar o punto cuarto desta moción, no que se pide que tomen posición sobre este proxecto todas as forzas parlamentares no Parlamento de Galiza, porque o BNG xa o fixo. O BNG xa tomou posición a respecto deste proxecto. E o BNG non está a favor da ubicación dese proxecto no Porto de Vilagarcía, porque, como acabo de explicar, é un porto que está dentro da ría, non? O que si é unha pena é que o Grupo Parlamentar Socialista e o Grupo Parlamentar Popular apoien o proxecto. Esa sí é a pena. Entón, polo tanto, eu pediría que se retirase dos grupos aos que se lle pide posición ao Bloque Nacionalista Galego, porque nós xa tomamos. Si se acepta esa emenda, nós estamos a favor. Concelleira non escrito. Hai que meter a puntilla sempre. A ver, aquí presentáronse varias mocións contra Altri, unha delas foi da cofradía, me parece, xa fai tempo, votamos a favor. Outra foi do BNG, votamos a favor. O sea, creo que ningún veciño da Arousa, porque nós aquí vimos a traballar, non a facer política. A nós, aquí na Arousa, nadie nos dá directrices do que temos que votar e do que non. Nós temos libertad de expresión. Nós non vimos aquí a banear ningunha bandeira. Nós, o que sea beneficioso para o pueblo, sí. Para a Arousa, sí. Para os veciños da Arousa, sí. O que sea perjudicial para a Arousa, para os seus veciños, non. Nós non vamos detrás dunhas siglas e unha bandeira, o que nos marquen desde Madrid ou que nos marquen desde Santiago, cousa que o BNG non é capaz de facer. O BNG, todo o que fai, venlle establecido desde Santiago. Aquí, sí, para falar hai moita habilidade, pero desmárcate ti dos de arriba. Ti non eres capaz, e nós sí. Entonces, nós temos moi claro quen é a prioridade para nós, e son os veciños da Arousa e o pueblo da Arousa. E se o pueblo da Arousa non quere Altri, nós non queremos Altri. E se o pueblo da Arousa non quere planta de betún, nós non queremos planta de betún. E temos esa libertad que non teñen outros. E despois, o que dixen antes xa, como conselleiro do mar, alcalde, usted foi conselleiro do mar na anterior legislatura, tuvo a posibilidade de axudarlle con feitos aos mariñeiros, cunha planta para a recollida de algas ás mariscadoras, e deixouna ir. Usted tuvo a oportunidade de votar, usted é o alcalde anterior, o grupo de goberno anterior, tuvo a oportunidade de votar abaixo unha nave no Agiuncho e poder aproveitar ese terreno para poñer casetas para os mariscadores e para aproveitar para o ben dos veciños, e deixouno ir tamén. Entón, isto, como ben decía Miguel, pois vese que veñen as eleccións e hai que mirar de ganar a confianza da xente, que eu entendo, entendo que queira ganar a confianza da xente, pero os feitos desmontano. Pois nada, aquí falamos de todo menos do betún de Villagarcía, pero bueno, nada. Despois non traemos mocións a este pleno, segundo. Dixen que non queremos a planta de betún. Estou falando de non está falando. Vale. Nada, incidindo no mismo, creo que dentro do Partido Socialista da Illa de Arousa non vamos ter, non podemos ter ese medo de que un día pase algo e teñamos un vertido de contaminación, como se ben dixo xa neste pleno, na entrada, no final da ría, podendo perjudicar a todo a ría. Acéptase por parte do Bloque Nacionalista Galego quitar o Bloque Nacionalista Galego. Como sempre digo e sempre dixen, eu debo aos veciños da Illa de Arousa, non me debo a ningún partido, eu represento o Partido Socialista da Illa de Arousa. Como ben apuntou o voceiro do BNG, o meu partido ten unhas directrices en Santiago, eles mesmos, eu no meu pueblo teño outras, e a mí nadie de Santiago nin de Madrid me vai dicir o que teño que votar, nin o que teño que presentar neste pleno. Sin máis, se o Partido Popular quere ter outro turno de palabra, se non ditaminamos. Respondo yo ao portavoz do Bloque, que dixo que estamos nerviosos polas eleccións. Non, mire,
todos que estamos nós aquí, presentámonos ás eleccións ca ilusión de mellorar o que hai no pueblo. Non de traer a bandeira do PP a poñela aí no medio do campo, como pudo facer usted cando a puxo no puente, por exemplo, a do Bloque. Nós non estamos para iso. Calquera dos que estábamos aquí, se estamos contentos co que se está facendo no noso pueblo, ningún de nós estaría aquí. Ningún. E estamos moi tranquilos. E ainda non sabemos se nos vamos a presentar os que estamos aquí ás eleccións. Así que mire usted que nerviosismo temos nós. Deixe de usar a demagogia, que ao final non lle vale para nada. Porque en moi pouco tempo usted xa quitou a careta, e os veciños xa o conocen. E aquí ten pouco que facer xa, A favor. Concelleiro do BNG. Sí, por alusións. Insisto, eu creo que os nerviosos estades vos, pero bastante máis que nós, non? Eu, se vostedes se avergonzan de andar ca bandeira do PP, é problema seu, non é problema meu. Eu non teño vergonza ninguna en andar coa bandeira do BNG e en andar coa bandeira galega, coa estreleira. Ninguna vergonza. Se se avergonzan vostedes, é problema seu, non é problema meu. Se vostedes non están alineados co seu partido, se vostedes pleno sí e pleno tamén teñen que desdecir os acordos que adopta o Partido Popular en Santiago ou en Madrid, non é problema do Bloque, O Bloque de Arousa está perfectamente aliñado co Bloque no Parlamento Galego e co Bloque no Congreso dos Diputados, perfectamente aliñado, defendendo os intereses da Arousa, dos mariscadores, das sequeiras, dos bateeiros e de todo o mundo, perfectamente aliñado. Se eso non lle pasa a vostedes, é problema seu. E entón teñen que decir, pois claro, recurrir ao tópico ese que nós non atendemos arriba, non. O que pasa é que os de arriba mexan por vós e decides que chove. Concelleiro non escrito. Nada máis que decir. Sí, porque total, falamos de todo, menos podemos falar do Seso dos Ángeles, porque falamos de todo menos do Betún de Vilagarcía, pero bueno, eso parece que tamén é o que me importa moito neste pleno, as mocións que se traen. Sin máis, dictaminamos o punto. Partido Popular. A favor. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Concelleiro non escrito. A favor. Partido Socialista a favor, por unanimidade dos presentes. Continuamos co seguinte punto de orde do día, que, se non me equivoco, é rogos e preguntas. Partido Popular, ten a palabra. Bueno, a ver se me quere responder antes. Agora, que antes non me quixo responder. Cantas multas se levan posto? Nós creemos que os veciños teñen dereito a saber cantas multas se levan postas e canto se leva recaudado. Non queremos os datos de hoxe, a mañán, nin os de onte. Pero podemos partir, por exemplo, do ano pasado, hasta diciembre. Cantas multas se puxeron e canto se recaudou. Mais, como a todo, canto pasa aquí, que eu non sei como non morde a lengua cada vez que dixís a palabra transparencia, nos enterámonos das cousas que pasan no ayuntamiento, enterámonos pola prensa. Por exemplo, onte enterámonos que agora vamos a salir todos en YouTube. Vamos a ser todos youtubers. Vale. Non sería mellor que iso faláramos entre todos da corporación e non nos enteráramos pola prensa? Ese canal é do ayuntamiento ou ten alguén personal añadido ao seu perfil? Que non vai a manejar? Que se vai a subir? Solo os plenos, as festas, vídeos de non sei. Que se vai a facer? Non credes que iso deberíamoslo falar entre todos? E falades de transparencia. Onde tende a transparencia vos? Vale. Outra pregunta que nos fan os veciños. Hai veciños dali do Regueiro, que parece ser, que falaron con usted polas plazas para aparcar ali no Regueiro 2 veces. E pedironme que lle preguntara aquí no pleno que pasa con esas plazas. Se as teñen reservadas para eles, se as van a reservar ou se non. Outra máis. As bicicletas. Fai uns meses saíron ustedes dicindo que xa estaban arregladas, que xa empezaban as bicicletas. Hai bicicletas? Funcionan? Porque se non funcionan, pois podemos valorar, oye, pois estas estropeáronse, podemos comprar outras, pero é que non temos o servicio. Vale. O baño do Regueiro. Entre os dous partidos non sodes capaces de abrir un baño. É tan difícil abrir un baño. Teñen que ir os meniños facer caca e facer pisto todos os días ali ao malecó.
Abrir, ainda que sea para menores solo, que vayan solo os meniños, pero abrir o baño. Pa que o temos? Outra, aí no paseo este marítimo do campo, hai dous árboles, sobre todo un, que ten o paseo marítimo destrozado. Habrá que tomar medidas. Eso é un peligro. Vos non vedes eso? Nada máis. Concelleiro non escrito. Sí, bueno, referente á transparencia tamén, podíamos falar do meu escrito outra vez, de por que me cambiastes de sitio dali para aquí. Que fai un ano e pico que presentín o escrito e dixestesme no seguinte pleno, dixestesme, sí, hai che que responder, vais che responder xa. No seguinte volvinche a preguntar, no, sí, xa che vamos, vai un ano e pico alá, xa non conto con que me respondas, non conto. E a resposta de que é que me pideu o portavoz do BNG que che cambiara de sitio, eso xa o sei, que xa o escoitín eu. Pero, bueno, que non me respondas a mí, veña, vámola a pasar, pero por que non lle respondes a un veciño que pide que se lle autoricen os coches que el ten? Este veciño vive na Arousa, paga impuestos na Arousa e ten unha empresa fora da Arousa. E ten vehículos que están a nombre da empresa. Non sei onde paga o rodaje, se aquí ou onde teña a empresa. Pero o veciño é da Arousa. E mandou un escrito para que se lle autorizaran os vehículos a andar pola Arousa. E claro, non lle respondía a nadie. Entón chamou a policía local. A policía local díxolle, non, se non che contestaron ou non che dixeron nada, é que está todo ben, é que podes andar. Entón, el, pois anduvo, e agora cheganlle as multas. Entón, eu considero que desde o Concello estamos para facilitarlle a vida aos veciños. E se a ti non autorizarlle os vehículos, xa volvo a repetir, estean onde estean pagando o rodaje, a empresa é dele, os coches están a nombre da empresa, el vive na Arousa e é da Arousa, creo que facilitarlle a vida é autorizarlle os vehículos e non que lle estean chegando multas. Pois empezo polo final. Non sei de que me fala directamente, non sei, eu creo que despois ao acabar o pleno dirame quen é a persona, pero bueno, as portas do meu despacho están abertas todos os días. Teñeno ben fácil, se ten algún tipo de problema, vir pola casa do Concello e as cousas falando todo o mundo se entende. Directamente non sei de que me fala, pero bueno, despois preguntareille de quen é, e ao mellor sei a resposta nese momento, porque ahora mesmo creo que non procede tampouco neste pleno que dicir nombre e apellidos das persoas que son. Evidentemente, por eso non dixen nombre e apellidos. Pois eu creo que tanto vostedes como a persoa que ten ese problema perfectamente pode vir ao Concello, porque eu non lle pecho a porta a nadie para poder falar deste tema. Pero, bueno, nesta vida todo ten solución. Non sei se cal é o problema, malo será que non teña unha solución ou non, ou polo menos unha contestación de por que pode, por que non pode ou polo que fora. Non hai ningún tipo de problema. Os árboles da Ribeira do Chazo pideuse presupuesto a varias empresas para poder arreglar eses dous, bueno, pois non é só na Ribeira do Chazo, senón que aquí detrás do Concello tamén hai algunhas que os árboles están levantando as aceras. Supoño que nos reenviarán pronto eso. Tema das bicicletas, eu xa a semana pasada dixen os operarios que estaban, que as hai que instalar. Creo que hoxe deberían de estar instaladas, non podo asegurar, porque a verdade que non pasín polo regueiro aínda a revisar, era para facelo hoxe, pero foime imposible, pero, bueno, eu creo que a idea era que hoxe estarían, como moi tarde hoxe estarían colocadas. Se non é así, lunes seguramente xa estarán instaladas. Bicicletas, aparcamento. E pouco máis. Falábame teño aquí un aparcamento, os baños do Regueiro, a ver a que nestes, bueno, xa estábamos o demais hoxe falando do tema, porque me imaginaba que saliría como sempre, nesto non teño máis nada que decir, porque
damos, os técnicos están a 1000 frentes, pero, próximamente haberá noticias do tema. Pouco máis. Voceiro do BNG, ten aí outra... Sí. Eu non entendo moitas veces o tono sarcástico e irónico que usa o voceiro do Partido Popular para facer unha simple pregunta, non sei. Penso que é bastante máis simple todo de como vostede o plantexa. Temos comisións informativas, temos turno de roos e preguntas onde vostede, ante calquer dúbida, calquer cuestión, pode preguntarla con toda a tranquilidade e con toda a normalidade do mundo. En fin, vir aquí decir que nos tiñamos que atragantar ou morder a lingua cada vez que falamos de transparencia, pois non sei se ese é o tono cortés e adecuado que ten que utilizar un concelleiro municipal, sinceramente. Eu creo que este concello está por riba dos estándares de calquer concello alrededor. Se non, pregúntelle vostede a algún alcalde de por aquí a ver cal é a información que lles pasa a oposición. Vamos, é que, en fin, eu creo que hai que ser un pouco máis comedido o voceiro do Partido Popular. Mira unha cousa, vostedes teñen acceso ao libro de decretos prácticamente desde o inicio do mandato. Non sei se son capaces a atopar algún concello por aquí ao rededor que a oposición teña acceso ao libro de decretos. Este pleno estáse celebrando ás 5 da tarde porque era a hora que mellor lle viña a vostedes. Toda a información canta piden, eu creo que nunca se desdenegou nada. Eu canseime de mandarlle información a vostede. Canseime. Non, como que podo mentir? Teño probas, E ademais isto non é un diálogo. Mire, a retransmisión dos plenos, fixo vostede unha pregunta sobre a retransmisión dos plenos. E ese é un tema que leva o concelleiro delegado de servizos. E iso foi adxudicado o 8 de xuño, hai casi un mes. Hai casi un mes que vostede ten acceso ao decreto onde se adxudicou ese servizo polo que está preguntando aquí, que non sabemos nada, que me entero pola prensa. Se mirase o libro de decretos, que para eso se lles dou acceso a todos, se o mirasen, pois igual non decía as tonterías que di aquí pleno tras pleno. Non hai un diálogo en isto. Retiro de tonterías. Ese é o que lle iba a decir agora ao concelleiro. Xa está retirado. Sin máis puntos do orde do día, damos por rematado o pleno ordinario.